Eu sou Laura Noia e hoxe traio vos Memoria do Silencio. Esta historia ten tres persoaxes principais. Gunther, un soldado alemán. Lola, nai solteira. E Freda, unha xudía. Gunther está en Galicia para desmantelar unha rede que axuda a sacar os xudeus de Europa. Nesta rede están metidas Lola e as súas irmáns Amparo e Xulia. Elas traballan na estación de tren de Rivadavia, aonde chegan xudeus camuflados. Elas dan el refuxo e coa xuda de outros tres homes cruzan a fronteira. Normalmente só botan un ou dous días na súa casa. Unha noite, un dos homes que estaba con elas sentiu ruidos fora. José foi mirar a ver de onde proviñan esos ruidos e volveu media hora máis tarde cunha carta. Na carta poñía que iba a chegar outra pasaxeira vestida de monxa á estación. Esa era Frieda, que era xudía e enfadada coas injustizas cando estaba en Alemanha fixo un grupo no cal falsificaban pasaportes. Unha vez na estación estivo esperando a Anai. A esta non lle foi difícil atopala e levou na a casa. Antes bateron con Gunther, George e López que lle fixeron algunhas preguntas, pero conseguiron sair de ali. Debido á vixiancia dos alemáns, a súa fuxida tivo que esperar. Ás tres semanas, Gunther recibiu unha carta dicindo que tiñan que volver, que ali xa non pintaban nada. Se querede saber como continúa, lédeo. Eva Mejuto naceu en Sanxenxo en 1935. Estudou xornalismo na USC e traballou no sector editorial infantil dende 1998 ata 2016. Actualmente é docente no máster Libro Ilustrado e Animación Audiovisual da Universidade de Vigo. É a autora de diversas adaptacións de álbums ilustrados traducidas a máis de 10 idiomas. A novela 22 segundos é a súa primeira incursión na narrativa juvenil, Xerais 2017. En 2019 publicou a súa segunda novela juvenil, Memoria do Silencio, publicada nesta mesma colección fora de xogo de Xerais. Este libro trata un tema bastante interesante dunha maneira moi axeitada. É un vocabulario sin e é moi fácil de ler. Gustoume bastante este libro. Animo vos a lelo. <laughs>